A campaña marisqueira de Guiño arrancou con 400 kilos de ameixa, pero con baixos prezos, polo que mañá non se traballará na zona da Catía. A chegada da ameixa de Portugal pode ser unha das causas de que a meirande parte do bivalvo da Guiño fora a 14 euros o quilo. A meirande parte dos mariscadores de Guiño apostaron por ir hoxe a traballar os bancos da Catía coa apertura da campaña da confraría. O libre marisqueo non estaba sendo produtivo, polo que a agrupación de mariscadores aguiñense optou por adiantar a apertura das súas concesións a hoxe, aínda que o resultado tampouco foi moi positivo. Xa os pronósticos cumprironse, o que sabíamos, con as probas que fixemos, algún maestreo que fixemos, andando á navalla, xa sabíamos que viña cría, efectivamente, cumpliuse. A meixa hai bastante, pero a que hai é pequena. De tamaño comercial non hai moito, pero bueno, ainda xa todos xuntáronse 400 kilos. O que se non contábamos era co prezo, que contábamos co máis prezo. O prezo, bueno, desgraciadamente 14 euros está ainda a hora. E bueno, temos un prezo marcado, estipulado pola agrupación en 15, un prezo mínimo, e mañá xa non se irá. Pero bueno, non contábamos con isto, con precios tan baixos, sí que foi un varapalo, a verdade. Dos 400 kilos que se comercializaron, 65,8 tiveron un prezo de 35,35 euros o quilo e apenas 13 saíron por 21,1 euros o quilo, pero o restante, 319,2, non superaron os 14 euros o quilo na poxa. Por iso mañá non se traballará na zona. Nos da agrupación un precio mínimo dos 15 euros, e se baixaba, ao día seguinte non se iba, iríase aos 2 días. E bueno, esta semana farei reunión para tomar cartas no asunto, porque claro, non deixe ser unha pena sacar ahora un marisco a 14 euros ou incluso menos, e despois nas navidades, cando se pon a 50 ou incluso por riba, non ter. Pero bueno, como digo sempre, quen toma as decisións é a agrupación, entre todos a ver se somos capaces de poder gestionar este recurso da mellor maneira. Ademais, agárdase que dende hoxe ata a campaña de Nadal, case 2 meses de diferenza, dé a tempo a que a cría poida medrar. Como hai bastante marisco inmaduro, parando a tempo, para a Navidad, crece, bueno, podemos ter ainda unha campaña, pero bueno, agora neste tempo, bueno, este varapalo, bueno, é motivado, a causa é motivado, estamos comentando os compradores que hai moita de Portugal, está entrando moito de Portugal, e bueno, teñe moita babosa, entón, claro, baixanos, hai no mercado a meixa, é iso, a ver nas navidades, despois, cando o mercado necesite máis demanda dela, a ver se sube. Agora barallanse alternativas como volver ao libre marisqueo, ir á navalla ou agardar a apertura do Percebe. Aproveitar o libre marisqueo, que bueno, que por sorte a roja está indo por riba dos 20 euros, e bueno, hai poucas pescas, pero tal como está ahora o preço da blanca, casi vale a pena ir para o libre. E despois, bueno, para noviembre, como sempre facemos, temos pensado abrir a zona do Percebe, a zona do arquipélago das Islas Atlánticas, Salbras, Sagres e illotes colindantes, e, bueno, a ver se cambia o panorama, que levamos unha racha que, bueno, non moi boa. Aínda que o sector intenta quedarse co positivo, que neste caso é que fixou parte da cría que se sementou nos bancos da concesión da Guiño. Pero claro, é un marisco que o tamaño que se sembra non é comercial para ahora, para podelo coller agora. Pero, bueno, dentro de todo mala noticia ainda é unha boa, que bueno, que hai reclutamento, que fijou, pero comercial moi pouca. De feito, os topes non se están collendo, salvo uns poucos colleron os cupos, o resto non alcanzamos os cupos. A agrupación de mariscadores da Guiño reunirase esta semana para valorar a campaña e os prezos do produto para ver a mellor forma de xestionar o marisco que hai no banco.